matemáticas en el título la gente se echara para atrás, pero bueno, habéis demostrado que sois ateístas. Pues una vez superado y sobrevivido los carnavales, nos volvemos a ver aquí en otra sesión en los lunes del Ateneo. Y el tema de hoy va sobre, lo dice el título, matemáticas, la palabra exacta. Estamos viendo cada vez más que en los medios de comunicación se utilizan términos como digital, exponencial, big data, diferencial, máximo condivisor, punto de inflexión, etc. Está plagado de términos matemáticos, muchas veces fuera de contexto, casi siempre, y muchas veces también no con el significado exacto que tiene ese término. La Real Sociedad Matemática Española, la RESMI, y la Real Academia Española de Lengua, y en colaboración con la Federación Española de Ciencia y Tecnología, firmaron un convenio en el 2016 para revisar los términos matemáticos. Cuando se creó esta comisión, el presidente de la Real Sociedad Matemática Española, Francisco Mercelles, dijo: de la sociedad de la información a la sociedad del conocimiento, las matemáticas han jugado un papel innovador y dinamizador, superador de paradigmas clásicos de creatividad y contraste de términos. En la misma sesión, el director de la RAE, Darío Villanueva, dijo: puesto que la RAE tiene experiencia en hacer diccionarios, es perfectamente consciente de las limitaciones que aquejan en materias tan precisas como la ciencia matemática. Esta colaboración, ha comentado a continuación, es fundamental para la refundación del diccionario, para el propósito, a partir de la 23ª edición, de hacer un diccionario de planta digital desde sus orígenes, el diccionario de los nativos digitales. Tenemos la suerte que dos miembros de esa comisión, que están aquí presentes, Guillermo Rojo y Victoria Otero, pertenecen ambos a la Universidad de Santiago. Por eso los hemos invitado aquí al Ateneo para hablar de estos temas. Voy a presentar yo a Victoria Otero y José Manuel presentará a Guillermo Rojo. Victoria Otero es profesora acreditada en la Cátedra de Análisis Matemático de la Universidad de Santiago. Estuvo como académica directora del Centro de Investigación Winston de la Ibero en Nueva York. En la actualidad es presidenta de la Comisión Nacional de la Real Sociedad Matemática Española. Fue decana de la Facultad de Matemáticas de 2009 a 2017, presidente de la Conferencia de Decanos Matemáticos de España, coordinadora del Consejo de Decanos Directores del Centro de la Universidad de Santiago de Compostela. Estuvo en estancias en exterior, en Ibero en Nueva York, de Espíritu Santo, Laboratorio de Matemáticas de la Universidad de Niza, en el King's College de la Universidad de Cambridge y en Matemáticas Institute de la Universidad de Londres. Participa como miembro en el Comité Editorial de Revistas Matemáticas, publicó en esos trabajos relativos. Tengo que decir a mayores, yo como profesor de matemáticas secundaria que soy, que en su época de decanato colaboró profundamente y acercó la facultad a los profesores que damos clases en secundaria a través de proyectos de metodología como puede ser el GeoGebra, en colaboración con la AGAPEMA, Acción Gallega de Profesores de Matemáticas, programa de trabajo. Y lo quería decir, por cierto, como profesor de matemáticas, pude ver su colaboración y apoyo a los profesores de matemáticas de secundaria. Para mí es un honor y un placer presentar a Guillermo Rojo, de quien tengo como compañero y amigo desde hace casi 50 años. Luego diré que por pocos meses no son 50 años lo que hace que nos conocemos. Licenciado y doctor en Filología Románica por la Universidad de Santiago, en la que ha sido catedrático de lengua española, decano de la Facultad de Filología, vicerrector, director del Servicio de Comunicaciones y actualmente es profesor emérito. Ha sido, hasta su reciente jubilación, coordinador del área lingüística del Centro Ramón Piñeiro para investigación en humanidades.
Pertenece a diversas sociedades lingüísticas, la Sociedad Española de Lingüística, la Sociedad Española para el Procesamiento del Lenguaje Natural, la Sociedad Española de Historia de la Lengua, la Association for Literary and Linguistic Computing, la Asociación de Lingüística y Filología de América Latina, la Asociación Española de Español como Lengua Extranjera. Es miembro del Consejo de Redacción de diversas revistas de su especialidad lingüística. Su actividad investigadora está centrada en 4 líneas fundamentales: teoría sintáctica, gramática del español, sociolingüística, lingüística del corpus. Dirigió la base de datos sintácticos del español actual y trabajó en el diseño, construcción y explotación de grandes corpus textuales como el corpus de referencia del español actual, CREA, el corpus diacrónico del español, CORDE, el corpus de referencia de la lengua actual, CORGA, el corpus del español del siglo XXI, CORPES. Es miembro de la Real Academia Española desde 2001, pertenece a su Junta de Gobierno, en la que ha sido vocal, el secretario y actualmente es tesorero. También es académico coordinador del Glosario de Términos Gramaticales en la Comisión Interacadémica de Gramática y de la Comisión Interacadémica del Diccionario de la Lengua Española. Para completar normalmente este tipo de currículum se suele hacer una breve síntesis de la bibliografía, citando libros o artículos. En este caso me voy a permitir hacer una referencia no a la bibliografía, sino a la discografía de Guillermo, porque sé que algunos de los presentes que comparten nuestra edad y generación no me perdonarían que en esta ocasión no recordase precisamente esa ocasión en la que nos conocimos, o en la que por lo menos yo le vi por primera vez. Luego vamos a tratarlos un poco después. Y para ser objetivo, cito de la Galipedia, que es una fuente absolutamente solvente. Guillermo Rojo participa en lo que será considerado o acto fundacional da nova canción galega, o recital da Facultade de Medicina, el 26 de abril de 1968. Faltan pocos meses para conmemorar ese cincuentenario que de alguna manera habría que recordar. Diante de unas 2.000 persoas, por tanto, esta multitud no le impresiona, diante de unas 2.000 persoas que, acompañado de Benedicto, Javier, Gerardo Moscoso e Vicente Araguas, Guillermo Rojo interpreta as cancións Quen tivera 20 anos, Tirando a os fusiles, A vos irmáns e Señor, eu fui un poeta. Deste xeito, fica vencillado o grupo que uns días despois conformará o colectivo Voces Ceibes e participa tamén do seu concerto máis importante, o 1 de decembro do mesmo 1968, no Cine Capitol de Compostela. Guillermo Rojo é un dos membros do colectivo que gravará un traballo discográfico coa Casa Barcelonesa Elisa, un EP de 4 temas, Belliña, Os irmáns, Quen tivera 20 anos, Evento de Injusticia. El disco lo pueden encontrar ustedes, creo que en YouTube también, se titula simplemente Guillermo. Y con 50 años transcurridos, la cara es el mismo Guillermo que hoy tenemos aquí. Bienvenido a la tercera. Buenas tardes. En primer lugar, quería agradecer ao Ateneo de Santiago e por darme a posibilidad de estar hoxe aquí con vos nas luz do Ateneo. Non podo sentirme máis pequeniña ou estar a carón de Guillermo Rojo, un académico nesta mesa. Cando decidí, cando me puxeron isto, que non estar, pois dixen, vou me esquecer da súa condición e vou a pensar que estou a estar con un compañeiro da Universidade de Santiago de Compostela, pero ahora xa me empezo a arrepentir. E ademais, sabendo o currículum que tiña de frases con agachada que non conocía. Bueno, moitas gracias a vos tamén por venir. Intentaré dentro da miña intervención pois falar de dos aspectos importantes para as matemáticas. O primeiro deles ten que ver coa lingua para as matemáticas e segundo, como as matemáticas, a importancia das matemáticas para a literatura.
As matemáticas e a lingua son dúas das disciplinas fundamentales das sociedades. As matemáticas constituyen o linguaxe da ciencia e da tecnoloxía e as linguas que coas linguas nos comunicamos, pero non solamente eso, senón que son un elemento de cultura e é unha serie de identidade de unha comunidade. Para nós os matemáticos a lingua é moi importante cando temos matemáticas. A lingua é fundamental para nós. De feito, son da opinión que moitos dos fallos fundamentales asociados ao fracaso das matemáticas é precisamente a comprensión lectora. Ler un problema, extraer, traducirlo ao linguaxe matemático implica unha profunda comprensión do texto e saber extraer esa información fundamental axuda a poñer isto en un planteamento matemático. Mellorar a nosa competencia matemática implica precisamente mellorar tamén unha parte desa competencia lingüística. Claro, esta imaxe aquí, que se utilizou na Facultade de Matemáticas no Comité de Normalización Lingüística, porque parece moi bonita a frase e gustaba compartila con vos. As matemáticas teñen unha linguaxe propia e tantas linguas como as da xente que as usa. Si, as matemáticas, como todos sabemos, teñen unha linguaxe propia, un linguaxe que ten que ser preciso, que foi evolucionando ao longo dos séculos para poder permitir o avance matemático e que sigue facendo esa evolución para afrontar os retos do futuro. Tanto a terminoloxía como a notación matemática facilitan a labor dos profesionales das matemáticas, porque utiliza unha sintaxis que é moi precisa e ademais codifica moita información que sería moi difícil para nós escribir de outro xeito. Isto que fai? Pois fai que as matemáticas sexan, digamos, unha ferramenta fundamental para as demais linguas, pero tamén a convirten en unha barreira que dificulta a transmisión das matemáticas a unha sociedade non especializada. Non solamente iso, tamén é complexo para sectores non especializados, non solamente para os sectores non especializados, senón que tamén dificulta o propio coñecemento para os estudiantes que se teñen que enfrontar a unha linguaxe como moi abstracta e que necesita un esforzo maiores para ser comprendido. Pois intentar, digamos, que esa brecha fallar esa brecha pois é unha responsabilidade nosa. Desde a Real Sociedade Matemática Española leva a cabo unha importante tarefa de divulgación das matemáticas e somos conscientes deste problema, por lo cual unha das nosas consideramos que un dos objetivos fundamentales precisamente é mellorar a forma de transmisión das matemáticas á sociedade en todos os ámbitos e tamén mellorar esa percepción que o linguaxe relacionado coas matemáticas. Esta é unha acción que se leva a cabo a nivel nacional que involucra a distintos sectores como matemáticos, lingüistas, divulgadores de ciencia, periodistas, en xeral a científicos de moitos ámbitos, en xeral a todo mundo que está un pouco implicado neste tema, co fin de analizar cal é a mellor maneira e máis idónea de transmitir estes conceptos matemáticos en xeral. E con esta mente, como nos comentou Antón, hai xa 2 anos, o 24 de febrero de 2016, se firmou un convenio de colaboración entre a Real Academia Española e a Real Sociedade Matemática Española, co objetivo de revisar e actualizar os termos relacionados con as matemáticas no diccionario de la lengua española. Agradezco a FAI que nos permitiron ter esta colaboración. Comezamos a traballar actualizando estas terminoloxías e tendo como premisa que a información que ten que aparecer no dicionario ten que ser unha información clara e ademais accesible e ademais que sea fiel aos conceptos matemáticos que describe. Non se pode caer en unha simplificación e tampouco se pode facer generalidades que provoquen algún erro.
Este é o convenio que fixemos este convenio para a revisión deste direccionario. Comenzamos a traballar e o que traigo aquí son 3 exemplos, non? Simplemente 3 exemplos para que se vexan por onde vai un pouco o noso traballo. No primeiro exemplo quero mostrar a importancia dun linguaxe preciso para as matemáticas. Actualmente no dicionario de la lengua española, por exemplo, a palabra ou o término escribir, dentro da acepción matemática do termo, pois aparece como definición trazar unha figura dentro de outra, de maneira que tengan puntos comunes. Isto sería, por exemplo, esa primeira figura correspondería á definición actual. Sin embargo, a definición correcta, pois, digamos que se correspondería a esa segunda figura, pois sería algo así como trazar unha figura no interior da outra, de modo que ambas se toquen no maior número posible de puntos. É dicir, non é o mismo decir o número posible de puntos que teñen algún punto en común. Entón, isto nos levou a propoñer a Real Academia Española unha revisión deste tema. Se entende agora, con este exemplo, a importancia da precisión e do rigor dese linguaxe matemático. Tamén somos partidarios de buscar definiciones medio rebuscadas en certos termos. Por exemplo, o término que busquei aquí, 100 millonésimo, que podríamos decir para todos os ordinales, pero bueno, es que me parece que tenga así un pouco máis estar. Pois, tal como está agora no dicionario, é un adjetivo que significa que ocupa o lugar al cual preceden outros 99.999.999 lugares. Bueno, pois nós desde aquí propoñemos que sabía que sería mellor poñer simplemente que ocupe o lugar de 100 millóns, que o lugar de 100 millóns un pouco é moi doado saber cal é, pero bueno, por lo menos que a definición non sexa tan rebuscada. Isto sería igual para todos os ordinarios. Pero tamén o dicionario é un fiel reflexo do que ocorre na sociedade. E entón tamén reflexa algunhas dúbidas que os propios matemáticos temos. Se están reindo algún compañeiro meu. El cero é un número natural ou non é un número natural? Bueno, pois resulta que o outro día, precisamente a semana pasada, trouxe aquí o exemplo, porque a semana pasada estando en clase me decían uns alumnos de cuarto, decir, saldremos de la Facultad de Matemáticas sin saber si o cero é un número natural ou non, porque cada profesor usa como lle conveña que o cero este ou que o cero non este. Bueno, pois a mí gustoume isto porque xa o tiña revisado, cando me comentaron os alumnos, pois dixen, pois mira o diccionario que reflexa isto, non pon aí un cero entre paréntesis e cada cual que se quede con a melloración. Bueno, decir esta que quere dicir que o linguaxe matemático non é preciso. Non, un profesor ou un investigador que utiliza os números naturales terá que decir que convenir cal é, si cero considera o número natural ou cero non considera o número natural. Bueno, algo máis de terminoloxía matemática. É un feito que os rápidos avances, a globalización, a irrupción de internet nas nosas vidas, pois impuxe un cambio radical e rápido no léxico utilizado, cambio ao que non é axeno o linguaxe das matemáticas. Por lo que é necesaria unha incorporación de nova terminoloxía. Por un lado, nos preocupa encontrar un termo adecuado para cada caso, pero tamén nos preocupa a intromisión de anglicismos e acrónimos en nuestros libros. Por que chamalo tal cousa cando podemos decir esta outra? Poño aquí algún exemplo. Nosos científicos, agora moitos, están acostumbrados a decir que van a publicar un paper en un journal, mentras podrían decir, vamos a publicar un artículo en unha revista ou vamos a organizar un workshop cando ao mellor queremos decir que queremos organizar un taller. Non,
Bueno, incluso cando facemos traduccións dos propios termos matemáticos, pues utilizamos, por exemplo, o autovalor, ou é unha traducción de Open Pablo, e creo que en castellano correcto neste reporte sería pues, un valor propio. Non sei, outro día estábamos tamén con un investigador de español, que falábamos de unas técnicas de blow-up apps, que non significa máis que ampliar, non? Entón, buscamos unhas cousas destacables, eu creo que debemos reflexionar e debatir sobre a invasión del anglicismos nas nosas linguas e decir hasta onde estamos dispostos non a permitir esta invasión. Pois a mellor para ter certos termos moi técnicos, pois a mellor non está mal pois que utilizar pois unha certa terminoloxía. Pero bueno, creo que desde o meu punto de vista é necesario preservar non, a riqueza das nosas linguas, do castelano ou do galego, tamén pois, para facer ciencia. E xa que estamos falando de facer ciencia, destas traducciones, pois se me ven a mente pois por que as incógnitas non se lle chama xe, non? Por que se utiliza a palabra xe? Pois a palabra ou a letra, non? A letra xe. Pois a letra xe, simplemente, os árabes se fixeron unhas contribuciones moi importantes as matemáticas, non? E cando vinieron a España, moitos dos textos españoles, moitos textos matemáticos árabes foron traducidos polos traductores españoles. Que pasaba? Que en esos manuscritos pois aparecía sempre unha letra, a letra X, que era a primeira letra dunha palabra que é xalán, e xalán era algo indefinido, algo desconhecido. Entón, como non había esa grafía para utilizar, para facer a traducción, o que primeiro que se fixo foi utilizar unha letra griega X, que era algo que tiña unha grafía parecida a esta letra árabe. E isto, na evolución, cando se foron traducindo se quedou unha letra latina a X. O sea, que unha traducción feita en un determinado momento, non sei se era no siglo XI ou XII, pois chegou a, estamos chega en este momento que estamos normalizados, non solamente os matemáticos utilizamos a xe, sino tamén, pois, cando falamos de alguna incógnita, falamos de incógnita. Bueno, nós falamos, nós seguimos traballando, non? O convenio con ese convenio, seguimos traballando e necesitamos a opinión de todos, necesitamos tamén a vosa opinión, espero ter ao final. Nesta segunda parte, non sei se me queda moito tempo, non mirei tempo, pero nesta segunda parte o que me gustaría falarei máis menos de términos, de terminoloxía e falarei máis de técnica, gustaríame comentar un pouco algunhas investigacións ou por que as matemáticas agora mesmo tamén poden beneficiar o uso das linguas. No outono pasado asistimos a un congreso en Lyon, éramos uns 4 matemáticos e lingüistas que estaban dedicados aos modelos matemáticos para comprender a linguaxe, a transmisión e o uso de idiomas. En 2010, a UNESCO advertiu que se non se facía nada, se estima que unha mitad dos 6.000 idiomas máis falados hoxe en día desaparecerían a finales deste século. As primeiras víctimas serán as linguas minoritarias indígenas que non están escritas nin documentadas académicamente e coa súa desaparición se perdería a riqueza cultural de unha comunidade. Entón, comprender os mecanismos que definen o uso da linguaxe entre os distintos falantes en un determinado contexto permitiría predecir cal sería esa evolución dese uso das linguas e permitiría, por tanto, plantexar unhas estrategias eficientes que axudarían a desacelerar ou incluso invertir esa tendencia actual a esa desaparición. Por iso é moi importante ter mecanismos para coñecer a dinámica das linguas. E, últimamente, o que se está utilizando é o potencial que teñen as matemáticas precisamente para ese coñecemento. Vou a poñer dous exemplos e vou facer así rapidamente. En este congreso
se analizouse a evolución dos hablantes de dúas linguas que coexisten nunha mesma rexión a través do análisis da dinámica utilizando modelos de ecuaciones diferenciales ordinarias nas que eu traballo. En unha rexión hai dúas linguas, como pode ser aquí o galego castelán, hai falantes dunha lingua, falantes de outra, é un bilingüe, si, debido a determinados... Estas dúas linguas son como competidoras en falantes, e debido a determinados factores, a proporción de falantes dunha lingua vai variando en cada momento. Coñecer cal é esa evolución, hai un trasvase, e coñecer cal é esa evolución a través de ecuaciones diferenciales, o que nos permitirá coñecer o futuro desa lingua tal como está plantexada e poder, se nos interesa, poñer alguna acción para prevenir a extinción de linguas ou un equilibrio entre elas. Tamén, en estes últimos anos, o uso vou decir, de tata, pero en realidad quero decir a ciencia de grandes datos, que utiliza os grandes datos, o uso desto abriu novos camiños para a lingüista de corpus, xa que ofrecen unhas novas oportunidades para a investigación de evolución de linguaxe a gran escala. Por exemplo, as plataformas como Twitter proporcionan unha avalancha de datos textuales que poden emplearse para o análisis, por exemplo, da comunicación informal entre milleiros de persoas. Combinando análisis do consulto de datos de Twitter, datos que, ademais, estes datos están geolocalizados, con, por exemplo, datos de censo, se teñen información moi interesante sobre a evolución da lingüística, o uso da lingüística, pero relacionado con ubicaciones, con indicadores socioeconómicos ou con vínculos sociales. Es decir, que Twitter é unha plataforma que vende datos aos investigadores. Os datos que hai aí se venden para este tipo de estudos. Concretamente, neste congreso, se analizaron unha base de datos de 4.000 millóns de twitters, de mensaxes que estaban localizados geográficamente, se abordaba o estudio da evolución de léxica e ortográfica do español e do inglés. Además, tamén, a través de datos de Google Book, se observou, por exemplo, como a americanización dos dous sectores de fala inglesa nos últimos séculos, e además miraba as tendencias que iban modeladas polos acontecementos non históricos en ese momento. E agora, xa por último, vou imaginar. Eu vou exponer que en un determinado momento se percibe que unha lingua é pouco falada polos xovens, polos novos, polos máis novos, deixen de falar unha determinada lingua. Entón, se decide, vamos a decidirnos a trazar un plan, vamos a marcar un plan. E ese plan que consiste en elegir a X personaxes nativos desa región ou dese país, que teñen unha influencia, por exemplo, vamos a pensar en redes sociales, por eso puxen aí elegindo Facebook. E esos X personajes que son os influencers, resulta que van a utilizar esa lingua, non solamente van a utilizar esa lingua, sino que van a aportar un amor hacia esa lingua, a transmitir algo bon sobre esta lingua. Evidentemente, os seguidores deles non solamente van a seguirnos na forma de vestir, nos peinados, sino tamén na forma de falar. Quizá ao mellor podamos facer alguna cousa. Decir que agora está vindo de moda os pequenos poemas que se fan a través de redes sociales, e que están tendo moitísimo éxito. Podríamos facer isto. E que pintamos nosos matemáticos aí? Nosos matemáticos o que tenemos que facer é precisamente elexir a esos X influencers para que teñan éxito a nosa vida. Entón, se vou elexir Facebook esta rede social. E a rede social de Facebook fixo este
esta é Mapamundi, e este Mapamundi, para facer este Mapamundi, para nós os matemáticos isto non é Mapamundi, isto é simplemente grafos, datos e grafos, son grafos, é teoría de grafos. Como fixo Facebook este mapa? Pois colleu os datos da amizade de 10 millones de pares de amigos. Se pon unha cuadrícula, en esa cuadrícula, pois cada unha das cidades se pon con as súas coordenadas de latitude e longitude, e pois eu estou aquí, como sou unha amiga, pois saben de alguén que vive en Nova York, pois se trazo aquí está o Santiago e aquí esto, entón falar un gráfico, non? E con isto fixados que é bastante fiable, non? Como mapa do mundo, non? Bueno, hai certas regións que teñen aí unha sombra, como pode ser pois a región de, bueno, regións, as zonas de China e Rusia. Pero, bueno, aí está, 10 millones de pares de amigos. Facebook sabe moito de nós, sabe bastante máis do que se imagina. Evidentemente, nós cando utilizamos Facebook estamos metendo datos na sociedade, pero claro, estes datos así por si todos non son peligrosos. Pero cando é o peligroso? Pois cando alguén quere saber e pregunta en esa cantidad de datos cal é a información que quere saber. E aí están os matemáticos, nos matemáticos non temos máis que facer un bon algoritmo pois para saber o que queremos ou o que quere saber. Decía Luciano Floriani, que é o director de internet do Instituto de Oxford, que era o Consejo de Ética Digital, pois que Facebook, o sea, que vai a controlar as nosas vidas. De feito, fixeron un experimento con ese número de usuarios, 189.000 usuarios, e variaron o algoritmo para que uns recibieran as boas noticias e outros por ver malas noticias, e conseguiron precisamente que ese algoritmo cambiara o humor dos usuarios. E decía, eu creo que foi no ano 2009, que un día tal vez cambiaría o voto das persoas, que foi antes dos anuncios de Estados Unidos. Bueno, total, que como estamos aquí nós? Pois aquí teño unha pequena rede, non? Eu quero poñer isto en lenguaxe matemático, aquí estou eu, que penso en Facebook, a mí gusta de utilizar Facebook, está o Ateneo, está o Facebook de a Real Sociedade Española, etc. Como podría poñer isto en un lenguaxe matemático? Podería poñerlo, pois, de seguinte forma, eu teño a cada un dos usuarios, doulle, por exemplo, unha letra, e ora poño, pois, que unha U, que son eu, está relacionada con A, e, bueno, pois, vedes aquí todas estas relaciones entre esos conxuntos, xa para os conxuntos, VR, tal, e esas relaciones entre conxuntos. Pero isto unha máquina isto non lo entende. A máquina o que fai é ceros e unos, e isto non lo pode entender. Entón, eu teño que buscar outra forma de escribir matemáticamente isto para que unha máquina poda controlar. E entón chego e vou e me digo, pois unha matriz, esta matriz, e esa matriz é o que me indica, pois, por exemplo, no lugar, se U está relacionado con A, pois poño un 1, se U está relacionado con R, que sí que está, poño un 1, se U está relacionado con X, poño 1, e como U non está relacionado con esa outro L, pois poño 0. Entón, vou facendo unha matriz, e esa matriz, pois, agora xa teño isto que a máquina sí que sabe ler, e agora eu necesitaría buscar unha información acerca de o que quero. Por exemplo, partía directamente que eu quero buscar influencias, non? De que non sería... Entón, xa olvidamos, non? Que actores están aí, agora para mí os estes son puntos, xa teño esa matriz de relacións, e eu gustaríame saber, por exemplo, cal é o número de amigos de un. E o número de amigos de un, evidentemente, eu miro aquí, pois teño claro que son 3, non? Porque son un número pequeno, non? De redes. Pero como podo saber o número de amigos de un? Pois non tería máis que non tería máis que sumar estes elementos desta matriz para saber que un ten 3 amigos. Sumo cada un deles. 2 ten 3 amigos, 4 ten 2 amigos, e 5 ten 4 amigos. Bueno, pois fixádanos que simplemente con saber isto, é dicir, sumar esas matrices, eu o que teño é que, bueno, estos serían os amigos de 1, estos serían os amigos de 5, e o que teño é que o que ten máis amigos é 5.
No momento que quera encontrar un X, ese influencer que tal, a quen teño que chamar? Pois teño que chamar o 5, non? Entón, aí tería que elegir ese. Pero, se elixo o 5, resulta que aquí queda que este 3 non é amigo de 5 e este 1 tampouco é amigo de 5, por lo tanto non chegaría a todo o conjunto que a mí me interesa. Entón, mediante técnicas, eu o único que fago é dicir, bueno, aquí aquí hai un 0, non? Este non é amigo de 3, pois quen é amigo de 3? Pois busco por aquí e digo, 1 é amigo de 3, por tanto, busco a 1 e xa teño claro que con 1 e con 3, mandando esos dous mensajes a dúas personas, eu logro conectar con todos os demás. Bueno, pois isto é o que fai a teoría de grafos. A teoría de grafos é unha teoría que inspira moitas ciencias sociales. Entón, a importancia dos amigos, aí ten esa importancia. Eu, cando queira ter un amigo onde queira ter unha red importante, canto máis mellor, pois tería que irme a esos 3 personajes que hai aí e esos 3 serían a quen tería que ser. Con isto remato, simplemente decir que as linguaxe matemático é tan versátil que o mismo que estudia quen serían os influencers de unha rede social, pois tamén podría estudiar algo así. Trouxe un exemplo, como identificar, por exemplo, a interacción entre proteínas, identificar aquelas proteínas esenciales, aquelas que as ordenadas producen a morte do organismo que temos que cuidar. Bueno, outro exemplo para non estar sempre non co tema da lingua, ou a linguaxe matemática. E, bueno, con isto xa remato a minha intervención. Empezarei por expresar a miña satisfacción ao Pizarro. O meu agradecemento ao Ateneo por esta oportunidade, Ateneo xeral e tamén os responsables desta mesa, son eles os que callaron todo isto que estamos disfrutando hoxe. Para mí é unha ocasión realmente sorprendente, porque estar nunha mesa na que se fala de matemáticas para alguén dunha formación como a miña resulta máis ben sorprendente, non? Para non dicir que dixen que é sorprendente. En realidade, así, amigos, como estamos, sempre tive unha sensación de que toda a miña carreira estaba baseada na matemática. Mais ben por reacción en contra, non? Porque eu decidín que iba a facer letras na segunda etapa do bacharelato precisamente, bueno, a ver, non vou decir todo, non polas matemáticas, sino por algún profesor de matemáticas que, claro, que chega a ter a victoria de profesora, pois igual hoxe non estaba aquí, porque teria que haberme estar facendo outras cousas, non? Pero a verdade é esa, non? Decidín facer letras, non soportar a ser señor. Despois intentei outras vías, pero que non pouco sei ben. Así que non teño máis remedio que quedar en filosofía de letras, lingüística, e ver que o que resultaba de todo. Bueno, non foi tan mal, pero as matemáticas sempre foron unha especie de un elemento desgraciado para mí. Non conseguí nunca entender realmente algunhas cousas que despois necesitei na miña vida posterior. Despois estudei matemáticas, lamento, pois eso, non creo, pero hoxe entendí todo. De modo que, claro, se eu chego a topar unha persona así, que antes tiña 16 ou 17 anos, bueno, sería estupendo. Non teño algunhas anécdotas sobre matemáticos, pero deixámolas en todo caso para o joven. Porque o que quería facer eu, facendo o contraste con a profesora Victoria Ortega, é aludir a problemas de tipo máis xenérico relacionados coa terminoloxía, non? É dicir, como temos que enfrontar isto da terminoloxía do único punto do que vou facer, non? Que é o punto de vista lingüístico. A terminoloxía é unha disciplina
pensar, senón máis ben con as súas implicacións prácticas, están aí todos os días e hai bastante xente que está traballando continuamente en terminoloxía por unha parte ou por a outra, e en situacións, por exemplo, no horario, pues evidentemente a terminoloxía é un factor realmente importante para nós. Entón, estou todos son de letras, non? Os de letras sentímonos incómodos se non empezamos por Sócrates, Platón ou algo así, porque como hai un enfocar algo sin ir a Grecia clásica de entrada. Pero pareceme que hai algo de necesario nisto. A ver, todas as comunidades humanas fixeron algunhas preguntas as que trataron de dar resposta cos elementos que tiñan no seu discurso. A primeira, pois, por que todos os seres humanos falan e ningún ser non humano fala? Unha pregunta importante, a que hai que buscar explicación, hai que dar unha resposta do tipo que sexa, pero haberá que intentarlo. Segunda pregunta, por que acabo de decir todos os seres humanos falan, pero resulta que non falan da mesma forma. Os seres humanos falan de formas distintas, e esas formas distintas en moitos casos son absolutamente incomprensibles entre sí. A que se debe este fenómeno? E unha última pregunta que xa non é de todas as comunidades, porque require ter acceso a formas anteriores á lingua, é dicir, que exista unha escritura. Se non hai escritura, non hai forma de que se conserve a fala, por lo tanto, a terceira pregunta sería: todos os seres humanos falan, os seres humanos falan de formas distintas, pero resulta que as linguas cambian. É dicir, a lingua que nós, habitantes da Atenas do século V antes da nosa era, pois sabían, bueno, todos non, pero moitos deles sabían que, cantos anos antes, 5 séculos, 6 séculos, etc., pois os textos homéricos que hai aí non é o mesmo grego que eles falaban, e, sin embargo, recoñécese como a mesma lingua, pero non é a mesma lingua. Bueno, son correctos. Hai que dar por solucións, hai que dar por respostas para estas preguntas. Son ben coñecidas a resposta que dá, por exemplo, a Biblia, non é? Pois os seres humanos falan, porque a Jehová lle pareceu que tiña que establecer un sistema de comunicación, e falan linguas distintas, porque nun momento determinado os seres humanos fanse excesivamente soberbios, Jehová decide castigados, sementa entre eles a confusión babélica, despois de unha escola que unha flecha tratando de alcanzar o ceo, etc. Jehová non parece estar moi satisfeito naquilo, sembra a confusión, e como resultado disso, pois aparecen, según a tradición, 72 linguas distintas, que son as 72 linguas babélicas, nas que, por lo menos na Europa dos séculos 14, 15, 16 e mesmo 17, estáse discutindo o importante é a miña lingua é unha lingua babélica, si ou non, nos procedemos directamente de, etc. Por iso, cuestións estas. Na Grecia clásica, en cambio, quero dicir, entón, por que falan os seres humanos? Pois falan porque hai unha confesión divina, e falan linguas distintas porque hai un castigo divino. Que pasa na Grecia clásica? Pois ali ten dúas aproximacións moi distintas entre sí, máis próximas ao que nós pensamos agora. Son as que convencionalmente chamamos unha teoría naturalista e unha teoría convencionalista. Son moi claras. A teoría naturalista concibe as linguas como imos ao léxico, que é dicir, porque isto, porque chamamos copa, botella, etc., estes obxectos que están aquí? Pois porque eses son os nomes que lles corresponden pola súa propia natureza. É dicir, o nome emana da natureza, da esencia do obxecto.
Isto ten implicacións filosóficas importantes, pero ten mesmo iso que certas corrientes de análise literario chegou a chamarse o simbolismo fonético, non? É dicir, hai sonidos que evocan certos sentimentos, certas ideas, un O como sonido de los muros, e por tanto pensamentos dos tristes, e eso, etc. Por aí. Esa é unha teoría, claro, moi interesante, que, igual que a que está na Biblia, lévanos, que defendan esas teorías, a pensar en que hai unha lingua originaria, unha lingua na que na Biblia falaban Adán e Jehová, en términos de Humberto Eco, unha lingua perfecta, unha lingua na que as cousas teñen o nome de os que non é casual, é que é unha copa. Chámase copa, é unha copa, e por iso chámase copa. Había outra versión distinta na Grecia clásica que eran os chamados convencionalistas. Concebían que estes dos nomes eran o resultado dun acordo supoño que se decide a votación, un momento determinado nas asambleas correspondentes das polis, de modo que a xente decidía que isto se chamaba Copa, pero unha cidade que está a 10 kilómetros decidía que se chama de outra forma, e isto explica, porque as cousas teñen nomes e tamén porque eses nomes son distintos, pero claro, o problema que hai para explicar a multiplicidade lingüística é que hai que introducir no teu algoritmo un factor que nun momento determinado faga estoupar esa unidade inicial. Supoño que falar unha lingua perfecta é comodísimo, porque non había que meter moito na cabeza, é o que se deduce da propia natureza do obxecto. En cambio, por outro lado, naturalmente hai problemas para... Bueno, todo ten posibilidades e todo ten problemas. En termos máis modernos, supoño que todo o mundo recorda aquilo de Ferdinand de Saussure, a arbitrariedade dos signos, que é o que ele defendía. En realidad, bueno, máis que arbitrariedade, que é unha palabra un pouco nova, trata-se de la convencionalidade. Como se ve, acabo de titular isto que unha das líneas dos medios. É dicir, que é casual, é convencional, que un obxecto teña un nome determinado nunha lingua, outro nome noutra, outro nome noutra. Nós, os lingüistas, parte dos lingüistas que se ocupan destes factores, basanse precisamente nas semellanzas entre as denominacións para establecer vínculos xenéticos, para establecer familias lingüísticas. O que intentamos, non conseguiremos nunca, pero intentamos chegar a ese punto inicial no que igual non había nada máis que unha lingua, parece a original, etc. Bueno, un problema largo e non para hoxe. Pero, bueno, xa chegamos ao final. É dicir, que pasa coa terminoloxía? Pois pasa todo isto que acabo de indicar, é dicir, convencionalidade, multiplicidade das linguas. Naturalmente, esa multiplicidade non consiste, como sabe todo o mundo, simplemente en que teñamos palabras distintas para os mesmos obxectos ou para os mesmos conceptos, senón que temos palabras distintas e tamén temos conceptos distintos. Para decirlo rápidamente, cada lingua é unha especie de estructura sobre a realidade, de modo que non é de todo certo ata o final, pero é unha concepción do mundo detrás de cada lingua. Non é simplemente construir un diccionario multilingüe que nos permita solucionar esas problemas. Entón, cando aparece algo que teña que ver coa terminoloxía científica, a estes factores xenéricos súmanse outros que fan que o problema sexa ainda máis complicado. Por exemplo, en primeiro lugar, temos o problema de alguén descubre algo e ten que darle un nome. É dicir, ten que dar nome a algo que non ten ainda. É unha situación na que a maior parte dos falantes non se viron nunca. Nos aprendemos
as cousas se chaman de unha determinada forma, vivimos toda a nosa vida con elo, e se non sabemos outras linguas, pues debemos considerar que eso é perfectamente natural, é o único lógico, verdad? É o esperado, o resto son ganas de fastidiar. Por lo tanto, por unha parte, temos que darle nome a conceptos, obxectos que un pouco antes non existían. Pero, por outra parte, esas denominacións, se estamos facendo ciencia, esas denominacións teñen que ser genéricas, teñen que superar os inconvenientes das linguas particulares, e, por lo tanto, deben ter un ámbito de actuación moito máis amplo, a ser posible estar baseadas en datos xerais, a ser posible obxectivos, non? Claro, todos estes problemas agravanse cando o traballo científico faise en linguas diferentes. Quero dicir que, por exemplo, na Europa occidental, hasta, digamos, o século XVII, mesmo o XVIII, unha parte destes problemas estaban ocultos, estaban agachados, porque a ciencia facíase en latín, non que a unicidade da lingua que se utilizaba para a comunicación tapaba unha parte destes problemas. A medida que se vai facendo ciencia, nas que naquelas se chamaban linguas vulgares, todos estes problemas van aparecendo, e cada vez son máis intensos porque, insisto, xa non se trata de nomes para os mesmos obxectos, sino que os obxectos son confundidos de forma distinta. Vai facer unha alusión pois o noso padre Sarmiento, non? É algo non moi coñecido, pero Martín Sarmiento escribiu un libro curiosísimo, moi interesante, moi ambientado ao seu tempo, que se chama Historia lingüística según el método de Euclides. Unha especie de postulados, que son algo así como os antecedentes das que no século XIX van ser coñecidas como leis fonéticas. É dicir, as regularidades que nós podemos establecer entre, por exemplo, palabras que en latín levan un F en posición inicial e conservan un F en galego, pero en castelán perden ese F, non? Farinea, fariña, harina. Chámase unha lei fonética. Bueno, pois, eso, Sarmiento, quiso reducirlo con toda a razón a unhas regularidades, a unhas leis, según el método de Euclides, postulábamos, deduccións, etc. Pero nese mesmo libro hai unha parte menos coñecida ainda, que é o que en aquel momento podría ser concebido como o intento, presenta a ver así explícitamente, de crear unha lingua xenérica, unha lengua general, non unha lingua universal, que ele descubre, de que isto é unha quimera, a lingua universal non ten ningún sentido, non ten sentido ningún, pero en cambio, unha lingua general sí, porque claro, o problema é que se un quere facer, por exemplo, quere facer botánica, ou quere facer zoología, o que necesita é un sistema que dé a garantía de que a denominación que utiliza, que esa persona utiliza para un determinado animal, é unha denominación que vai ser correctamente e exactamente entendida por xentes que escriben, falan, pensan, etc., nunha lingua distinta. Entón, como se fai isto? Pois en términos contemporáneos, de Sarmiento, non lo digo así, pero o equivalente actual sería o que temos que facer é unha ontología. Desde lo máis elevado, que normalmente a habilidade de los años, hasta la mínima zorrapa de materia, ou algo así. É algo que nos permita situar todo o coñecido nun algo xerárquico na que un elemento dependa de outro. E entón, Sarmiento, pois a cousa é moi simple. Os números, arriba, o número 1, debaixo, 2, 3, 4, 5, etc. Imos recorrendo todo ese árbol que temos aí para chegar a un momento determinado que é o que vai. E a ese ser que hai aí
correspondelle o número 3, 5, 4, 8, ou algo así. 3, 5, 4, 8. Eso serviría, pero non é moi natural. Atribuamos unha consonante a cada un destes números, de modo que o 3 vai ser sempre G, o 4 vai ser sempre P, etc. Así teremos, no caso de que a un animal en concreto que corresponda unha secuencia de 4 cifras, 4 dígitos, pois tocan de 4 consonantes. E como pronuncia iso? Con esas vocais que todos os seres humanos teñen, que todo o mundo pronuncia, que vai ser A, E, I, O, U, claro, que vai decir sobre isto. De modo que, recordo, por exemplo, moi exactamente, o golfiño, o delfín, tería que chamarse, no seu exemplo, gadepilo. Gadepilo, G, D, P, L. Despois A, E, I, O. Por suposto, podría decir, como xo, ese de cando Fernando VII usaba paletón, podría ser cada pala, ou podría ser un porro, porque non digamos xa un... Este gadepilo. Bueno, esta é unha lingua xeral, unha lingua xenérica diseñada por Martín Sarmiento da mesma época na que Linneo estaba establecendo o principio da súa terminoloxía científica. Claro, Linneo foi por un camiño totalmente distinto, pero os principios que están por aí debaixo non son tan diferentes. A idea é temos que poñer límites a esta variabilidade insufrible de denominacións para obxectos que queremos definir. A grande ventaxa de Linneo foron dúas, en realidad, non? Linneo, esa ontoloxía baseada en rasgos que se chamaríamos distintivos, non? Por outra parte, decidiu utilizar como denominación a lingua que en aquel momento falaban todos os científicos do occidente europeo, que era o latín. De modo que xa non era a arbitrariedade de gadepilo, senón que era unha indicación clara de cal é o xénero, cal é a especie, cal é o elemento diferencial, etc. Bueno, pois ese é o problema que temos que resolver, non? Partindo de aquí, o edificio terminolóxico ten que ser construído, parece a mí, dun modo o máis respetuoso posible cos principios que funcionan na lingua xeral, por unha parte, e paralelos ás demais linguas. Se terme que falar, non sei se se ve, pero a mí hai unha cousa da terminoloxía que antes de pensar nela como lingüista, que é algo tampouco físico, supoño que se está tratando, ¿no? Pero traballando en lingüística, para nós, os lingüistas, hai unha cousa que, bueno, eu profeso repetidamente os estudiantes, os lingüistas temos varios problemas, e o principal deles é que temos que confesar que somos incapaces de resolver problemas que os falantes non teñen. Non teñen, nin plantea que existan esses problemas, non? E a pesar de non pensar nesas cousas, pois teñen complementos directos. A ver, teñen o que nos chamamos directo, o que nos chamamos subjetivo, o que nos chamamos yo, de unificación, etc. E entón, recordo perfectamente que na miña época do bacharelato elemental, tiñamos que saber conxugar os verbos. E que era unha desgracia. Pareceme que é unha experiencia compartida, non? Pero espero que non me consideren chulo, non? Pero recordo o día en que eu entendí, eu debía ter 12, 13 anos, entendí, e foi invocado. E desde aquela estive bastante preocupado porque como entender que un falante que ten todo o paradigma verbal na súa cabeza e que utiliza esas formas todos os días, ten despois problemas cando alguén me pregunta
cal é o pretérito imperfecto do verbo non ser. Como pode ser? Se é unha forma que acaba de indicar, non me preguntan cal é o mecanismo da digestión, non? Alguén pode pensar, bueno, todos facemos a digestión todos os días, en fin, non é igual, pero si usamos pretéritos imperfectos todos os días, de subjuntivos, etc. Como se explica isto? Bueno, pois explícase porque a tradición, supoño que non ven, verdad? Sí? Bueno, pois, claro, aí hai un cadro que ten as denominacións das formas verbais do español en varios sistemas distintos, non? Xa, que existan sistemas distintos é unha indicación clara de que aí temos un problema. Entón, pois, por exemplo, a columna da esquerda, tal como estou eu, da esquerda para ustedes tamén, hai unha forma que se chama pospretéritos. Esa é a única que ten sentido. Xa sei que é pouco común, pero é a única que ten sentido. Despois aparece potencial simple, condicional, condicional simple. Vamos a ver, que pode haber detrás dunha denominación como pretérito perfecto? Ou detrás, ainda peor, de pretérito pluscuamperfecto. Pretérito pluscuamperfecto. Se sabe un pouco de latín, sabes que iso quere decir pretérito máis que perfecto, perfecto. E iso, pretérito anterior. Pretérito anterior, bum, bum, dúas veces, non anda. É dicir que esta terminoloxía está justificada, está perfectamente justificada, porque vem do latín. En latín, perfectum, por exemplo, significaba acabado. Acabado. Perfectum, infectum. Pero claro, cando as linguas románicas herdan ao sistema terminolóxico do latín, en lugar de facer como Nebrija, por exemplo, que falaba de acabados, venideros, pretéritos, etc., pois conservan, ou mesmo adaptan esas denominacións e chegamos a términos que non din absolutamente nada. Non quero dicir que non é para agora, non? Pero, de verdad, en 3 minutos eu podo explicar toda a terminoloxía das formas verbais no sistema de Peña, que é presente, pretérito, futuro, co-presente, antepresente, post-presente, etc. Está moi ben construído. Esos son denominacións clarísimas, de modo que pode ser un post-pretérito. Un post-pretérito é algo que está despois do pretérito, que é un elemento posterior ao pretérito. Nada que ver con esos outros sistemas que non sei. É dicir, a cuestión está en que a terminoloxía pode sempre ten dificultades, non? Pero en moitos casos a terminoloxía incrementa o número o menos o volumen ou a importancia desas dificultades, porque sempre están usando termos que están na lingua corrente, que están na lingua de todos os días, que se iso non ten sentido, non encaixa, non é procesable lingüísticamente, pois entón tropezamos con algo que hai que aprender totalmente de memoria, sin saber que é o que hai detrás, non? E non hai forma de saber como se construye o pretérito pluscuamperfecto, que son líneas gramáticos latinos que dirían ben, como son líneas dos verbos. Sen dúbida, no léxico terminolóxico hai que pagar un certo precio. Claro, porque entramos en realidades, entramos en áreas que non son as que aquelas que ven nos habitualmente. E iso pode ser facer por vías distintas. Por exemplo, a palabra quark, non? O sea, quark. Bueno, que moitos de ustedes saben que quark é un invento, non? Un invento de Gell-Mann, que en un momento determinado decidiu que eses elementos fundamentais que él acaba de descubrir, tiña que darlle, parece que estuvo bastante tempo dando voltas con el chamarlle a esto, non? Non sabía moi ben hasta que, por casualidade, na novela de Joyce, esta de Finnegan's Wake, atopou unha secuencia que, a ver se recordo de 3 clocks for Master Mark. 3
quarks, son master, máquina. Ademais son tres, que era, ahora son catro, son tres. Estupendo, moi que chamar Quark. Bueno, claro, hai que facer un esforzo, ten un elemento divertido, isto de saber como decidiu, outros deciden darlle unha sustancia que acaban de descubrir, o nome da cidade na que naceron, ou na que viven, ou cousa así. Bueno, está ben, iso é un elemento. Pero o que resulta especialmente difícil de entender é a situación, o caso no que o termo técnico utilizado é lingüísticamente incomprensible, a pesar de que podería ser perfectamente comprensible. Xa que temos aquí a los matemáticos, pois, a historia das matemáticas, hai máis, bueno, eu aquí a dereita dos lingüistas, dos filólogos, temos dos matemáticos. Pois, por exemplo, mínimo común múltiplo. De verdad, alguén falando en castelano ou en galego pode entender que non digo que xa sei que sabes, non digo que non vai entender, non, como se entende mínimo común múltiplo? Pero si que non é mínimo común múltiplo, é múltiplo, común, mínimo. E se decimos múltiplo, ¿sí? Común, ¿vale? Mínimo, xa está. Máximo común divisor. Claro, divisor, común, máximo. Bueno, a razón está clara, ¿verdad? Es una traducción literal en inglés, pero claro, una de las características de inglés es que colocan las cosas. Bueno, no digo más. Colocan las cosas como les parece, ¿no? Entonces, hay una adaptación de esto, pues. Teño un par de exemplos, dous máis e acabo que sei como unha vez. Por exemplo, eu teño que explicar que é iso que se chama trazabilidade. Trazabilidade en castelano. Trazabilidade, bueno, un sustantivo abstracto. Trazabilidade, perdón, sigo en castelano, cualidade de trazable. Trazable, que puede ser trazado. ¿No? En galego, bueno, ¿qué pasa? ¿Alguien entiende lingüísticamente qué es? No se entiende. Que puede ser trazado, pero ¿qué es? ¿Qué pasa? Pues que trace, en inglés, corresponde a español rastro. ¿No? Volvemos a decir rastreabilidad. En de repente, dificultad desaparece. Trazabilidade e rastreabilidade. Xa sei que non ten remedio, pero este é o problema. É dicir, por que non somos quen de ter termos técnicos do nivel que o que haxa que chegar en cada momento que poidan ser lingüísticamente comprensibles e non tenemos que incorporar ao noso léxico como un todo imposible de descompoñer, ¿no? Como un todo que non podemos analizar, porque se falamos galego ou falamos castelán, rastreabilidade ou rastreabilidade é perfectamente reconstruíble, non? Calquera pode facer as entradas do dicionario. Trazabilidade non ten nada. O último exemplo que é algo que me molesta especialmente tamén, pero que todo o mundo utiliza, así que con todo respecto da ciencia ficción. ¿Pero qué es ciencia ficción? ¿Qué es eso de ciencia ficción? No es ciencia ficción, es ficción científica. Ficción científica. Y si decimos ficción científica, todo el mundo entiende por qué se llama así. Pero, bueno, xa sei que non teño unha posibilidad de éxito, non? Porque xa non é ciencia ficción por todas partes. Debe de ser o único
falante de español que di ficción científica. A ver se aquí consigo convencer a Real Max, se somos dous, mesmo tres. O que pasa é que iso está convertido nun patrón, non? De modo que teño aquí apuntado, por exemplo, alguén falado de historia ficción. Bueno, eso é facer historia ficción, ou política ficción. Política, non? É ao revés, verdad? Esta capacidade do inglés para colocar as cousas de certa forma, mentre que o español traballa, o galego tamén, neste caso, que son as duas traballa con sustantivos e adxectivos. Normalmente o sustantivo vai primeiro, o adxectivo vai despois. Bueno, é unha terminoloxía baixa, pero que parece que sirve para ilustrar este problema ao que eu quería apuntar. Xa os conceptos son bastante dificultosos, en moitos casos, como para que, ademais, teñamos que presentalos unhas vestiduras, unhas vestimentas que fan imposible a comprensión lingüística do que hai aí. Un pack, aí non hai coñecemento lingüístico que nos permita saber que é, pero en rastreabilidade, múltiplo, era outra, ser múltiplo como un mínimo, etc. Aí sí se pode, non? Bueno, pois aí onde temos que traballar con a terminoloxía, aí, nas definicións, é onde esperamos que a colaboración dos colegas da Real Sociedade de Matemáticas nos permita ilustrar, facer unhas definicións que sen perder o empaque técnico que se necesita, ao mesmo tempo sexan comprensibles, non? Porque non vas a facer un grau en matemáticas para entender a parte de matemáticas que hai aí, ni un grau en química, ni, é decir, que son palabras que están xa en léxico común e que, por tanto, comprensibles para todos. Muchas gracias.